Bueno, xa vos contamos por toda aquí a tratar, aparte de falar dos Raizames, este evento fantástico se vai celebrar en Taboada a vindeira fin de semana, e vamos a falar sobre unha experiencia que estábamos a disfrutar esta fin de semana aquí en Terras de Chantada, concretamente en Sabadell e máis concretamente en Vilameá, que é onde está ubicado o lugar onde nos atopamos. Estamos asistindo a un obradoiro que o noso querido amigo Xosé de Pazo de Sabadell puxo en marcha con Susi Gesto, o Uribe Compostelana, que xa coñecedes perfectamente, e que está a realizar unha cousa moi bonita, unha peza colaborativa entre diferentes veciños da zona, incluso de fora daqui, pois precisamente para realizar unha peza para abrirse do faro, nada máis e nada menos. O para onde é importante, pero o importante é o como se está a facer. E todo isto nos levou a descubrir o lugar no que nos atopamos e onde estamos celebrando precisamente este obradoiro. Casa Losada. Claro, que son cousas da vida, Casa Losada, de don Julio Losada, o que primeiro, antes de nada, saúdo, Julio, como estamos? Moi bons días a todos. Digo, cousas da vida, non? Resulta que fai 30 anos que nos coñecemos, Julio máis eu, noutros tempos mozos e noutros tempos tolos, non? Agora Julio xa é un tipo serio, eu aínda non, pero que igual o meu xa non ten solución, todo hai que decirlo, non? E descubrimos unha maravillosa casa, unha casa familiar, onde Xulio está facendo un traballo maravilloso recuperando esta casa e atopamos un lugar verdadeiramente máxico. Xulio, que é Casa Losada? Casa Losada foi unha casa que foi de meus pais, xa, de meu pai foi heredeina de, digamos, paternamente, onde nacimos, somos 3 irmãos, bueno, os outros están casados aquí cerca de Chantada, e bueno, eu ainda sigo vivindo aquí. Que pasa que isto como no rural está cada vez un pouco máis terminado, eu decidín de coller e facela para metela para turismo rural e facer eventos nela. No momento ainda non estamos funcionando a 100%, estamos empezando pouco a pouco, pero a ver se con sorte, por lo menos nun ano ou así, pues xa estamos funcionando a todo. Bueno, unha casa maravillosa, nos estamos agora mesmo grabando esta entrevista sentados frente a un forno que non vedes, pero vedes este maravilloso balcón recuperado, onde están colocadas as mesas de Artesanía de Galicia, onde Susi Gesto precisamente está cos alumnos e alumnas dando este maravilloso taller. Bueno, a ti cando Xosé che falou desto, que dixeches? Pois, eu o primeiro que me chamou un día dixo se podíamos facer isto, e pois pariante, o primeiro que podámoslo facer é punto. E que sensacións estás tendo? Moi boa. Vendo o teu galpón, o teu galponcillo velo así como está. A ver, o mellor que estou vendo é que estamos facendo aquí entre uns amigos, sin interés ningún, é todo nunha armonía moi bonita, que bueno, pues é o máis bonito que pode haber, sin interés de estar aí ao 100% interesados en ganar ou eso, non, esta é unha cousa solidaria, digamos, que facemos entre todos, bueno, pues ben, moi ben. Xulio, me imagino que ti, igual que Xosé, que sodes uns grandes defensores do rural, non? E eu, dende logo, por todo que sei de Xosé, ese traballo sempre de poñer en valor este rural de Sabadell, ou en valor o que fan cada un dos veciños que están aquí, non? Isto é unha demostración de que o rural ten máis vida do que moito se cree, non? Sí, o rural ten moito máis vida do que se cree todo o mundo. Que pasa? Que hai moita xente que pensa que se está no rural que eres unha persoa algo ignorante ou eso non. Ten vida para todo, temos moito que descubrir, ainda falta moito. E, bueno, nós somos unha xente que queremos a parroquia, queremos a aldea de Sabadell, e, bueno, estamos intentando a ver seguir vivindo nela e que viña máis xente para aquí e todo. Bueno, ademais, Sabadell ademais está nun lugar privilexiado, está pretísimo de Chantada, preto de Taboada, ten un entorno, vos lo aseguro, verdadeiramente maravilloso. Eu sempre decía que eu comentaba a Xulio cando nos vimos o vendas, que eu sempre lembraba de vir a Chantada que unha das primeiras cousas que me fascinaba era chegar e non ver un puñetero eucalipto, non? E que a súa paisaxe de castiñeiros, de carballos, é verdadeiramente maravillosa. Respírase unha sensación de tranquilidade tremenda, o sea, un chega aquí a Sabadell e xa quere quedarse, non? Sí, eso, a ver, eso foi desde sempre, non? E que viña xente a Sabadell, a ver, había unhas casas que tiñen a súa xente para traballar e esa xente toda quedou neste pueblo, non? É un pueblo ao lado de Chantada, a 4 km de Chantada, ao 9 de Taboada, moi ben preparado, bueno, estamos, non só os veciños, damos o máis cariño que podemos a todo o mundo, non?
xente encontrase a gusto. Hai xente que está aquí, que ten casas de Barcelona, de Madrid, e teñen aquí que vayan pasar as súas vacacións e disfrutan aquí con nós. E para nós é unha xente máis, veciños máis. Houve tamén do ano pasado un veciño de un cubano que compraron unha casa, que é unha señora polaca, viven aquí, tiveron un neno, felices, están aquí encantados. E xa facendo comunidade aquí en Sabadell. Comunidades entre veciños e entre todos. Temos aí unha asociación de veciños que nos juntamos 2 veces ao ano, ali estamos todos os veciños dispostos ao que faga falta, e, bueno, como esto, unha armonía entre todos, aí non se cobra nada ni nada por todo. Bueno, e Xulio é un tipo inquieto, por lo seguro, non lle acouba a cabeza nin de broma e anda a 1000 cousas. Pero entre esas 1000 cousas, un ven aquí e de repente descubre o seu mundo dos porquiños. Landa, contame que é eso de Landa. A ver, Landa somos entre eu e un compañero que había uns camiños que non se entraba por eles, bueno, pues fixeron unhas pistas, e nesas pistas pues hai o monte todo que temos con castaña e avelotas, e descubrimos de cerrar unha finca aí e meteron uns porquiños para o primeiro ano metemos solo poucos para probar e tal. Bueno, pues o negocio pues empezamos a gustar, somos algo tamén aventureros e seguimos intentando para adiante. Por de momento estes anos estuvemos probando así varias razas e agora decidímonos por unha, que é a raza Duroc, e xa creamos unha marca para intentar vender os produtos. En breve salirá xa con todo, estamos así empezando pouquinho a pouco e estamos aí. Bueno, imagino que ademais, sempre cando falamos de todo ese tipo de produtos, un dos elementos clave tamén para que unha marca poda evolucionar como un quere, precisamente está na posibilidad de poder elaborar, de poder etiquetar, etcétera, etcétera, que para eso precisades todavía dar novos pasos. De momento, como facedes ese proceso para poder preparar os nosos produtos? De momento, a nosa idea, a nosa ilusión é facer a sala de elaboración e de transformación aquí en Sabadell. Que pasa? Que de momento, como non podemos, ainda temos pouca cantidad, pois estamos levando, como levar a un matadeiro, e despois ao levar ao matadeiro temos que levarlo a unha sala de elaboración para ter número de registro, para poder vender, efectivamente. E despois nos traemos directamente desde a sala de elaboración, xa lle vendemos aos clientes. De momento estamos vendendo así algo en particular, cara a cara, e bueno, en algún negocio que nos venden outros sitios que nos venden os produtos. Bueno, e que produtos son? Bueno, porque claro, eu tive o privilexio de ver ali un estirado de pezas maravilloso. Que pezas elaborades, que comercializades? Nos comercializamos todo o produto do porco, o que é o lacón, que é a cachucha, o que é a panceta, o que é despois o chorizo ceboleiro, o chorizo picante, o salchichón, o lomo, os chicharrós, eso con nós estamos elaborando todo eso. Que barbaridade! E vos? Incluso de vez en cando organizades algún cocido e toda a historia, non? Sí, a ver, nós de momento estamos organizando algún cocido así para amigos e para eso. Estamos preparando este sitio onde estamos a ver se o terminamos para fazer aquí o sitio. E, bueno, no comedor que é da casa, pues, sí, entre compañeiros e amigos facemos así algún cocido. Hai que facer unha caza do produto, non? Cando queiras, vedes que estades invitados ao que faga falta. Digo que oxe, xa que elaborades cousas así tan maravillosas, hai que xuntarse con xente para probarlas. Sabedes que estades invitados cando queirades a facerlo. Un día, ainda hoxe se presta o día bo. Estaba eu dicindo mesmo, que estou escoitando de fondo a choiva, estou sentindo así un pouco unha brisiña e digo, que ven entrar agora un caldo e un cocido. Vamos, firma agora. Moi ben, pois, hoxe non será, pero outro día... Unha pregunta. Esta raza Duroc é unha raza máis que conhecida, con un rendimento maravilloso, unha raza que se conserva moi ben. Que notades que lle aporta esa cría que tedes nese bosque maravilloso que tive a oportunidade de ver onte ademais, entre castiñeiros e entre carballos? Que notades como evolucionan os animais aí? A ver, aí foi onde decidimos por esa raza, ¿no? Porque dentro de todas as que nós probamos, ao salir para fora, pues, é normal, os animales ao estar fora pues, non crecen igual que se están dentro, ¿no? Como andan en libertad, andan moito, é todo o tema. E foi en proporción do momento que os metemos, do momento que os quitamos, pois é o que mellor aguanta o frío, mellor aguanta o calor, e o que máis aguanta de todo. A parte, o sabor da carne é moi distinto. O sabor da carne é moi distinto, a grasa filtra moi ben no que é o xamón, en todo. Grasa, a mellor un pelín máis que outros grasas, eso é que é.
pero eso é impresionante o sabor que ten toda o produto. Ti estás volcado en crecer moito con este proxecto, ¿sí? Estás volcado ao 100%, eso o máximo é ter unha idea, unha ilusión que xa se ten, xa non é unha ilusión, é unha cousa que temos que creamos os dous con moita ilusión e moitas ganas e llevamos a dar para diante o máis que podamos. Bueno, pois en Casa Losada, en moi pouco tempo xa veredes, será unha casa de turismo rural na que poderedes aloxarvos, tamén terá unha pequena tenda precisamente con todos estes produtos de Landra, poderedes seguramente encargar para vir a comer aquí e disfrutar de pratos fantásticos. Eu sei que hoxe Xulio nos ten preparado algo para que vamos a probar aquí todos os que estamos participando neste obradoiro maravilloso. O lugar préstase para xuntarse con xente, para xuntarse con amigos, con familia e vir a disfrutar. Eu quero agradecer, Xulio, creo que un pouco en nome de todos os que participamos estes días neste fantástico evento, a túa capacidade de estar a todo, o sea, é maravilloso, a túa hospitalidade creo que é maravillosa, e eu creo que, vamos, Casa Losada vai a facerse famosa pronto. Ojalá sea, nós o que máis queremos é que a xente que veña aquí que estea a gusto, e que disfrute o paisaxe, que disfrute e que se encontre a gusto e cómoda, como pode ser na súa casa, que é a nosa ilusión. Eu estou pensando que outro día imos a facer unha xuntanza aquí con Julio e con Ramón, pero non para falar destas cousas, sino para contarnos as aventuras de xuventude, que foron unhas cuantas, e que nos volveron a reunir. De verdad que vos lo digo, sabedes que neste programa personalizo moito as experiencias que me pasan, e vos aseguro que volver a toparme con Xulio despois de 30 anos e ir fiando cada unha das historias que nos foron pasando hasta o día de hoxe foi maravilloso. Temos que facer unha xuntanza para o programa, facemos un programa de andanzas juvenis, que parece? Perfecto, cando teiradas, sabes que isto está disposto para o que faga falta, e para min foi un gran orgullo cando estábamos falando, levábamos moitos anos sin nos ver, e dixemos que somos os mesmos. Sí, a ver, quero decir, ni sequera se nota a idade, salta a vista que seguimos exactamente igual. E a ver de que nos este escoitando non lo pode negar, porque non sabe como éramos de 30 anos. Nos seguro pero non sabe como éramos 30 Claro. anos. Exactamente. Xulio Losada, querido amigo, de verdade, moitísimas grazas por estos días e grazas por estar con Grazas a vos, grazas a todos que estuveron aquí, bueno, pues si tuveron algún fallos, pues perdonar, nada máis. Fallo ningún, por lo seguro. Fallo ningún. Un verdadeiro luxo estar aquí en Casa Losada. Aquí tivemos a don Xulio, o doutor Losada, de Casa Losada de Sabadelle, porque estivemos a fin de semana e descubrimos tamén precisamente esa marca Landa. Aquí, no comer e falar.